Ola a todos, para disfrutar con intensidade do alalá desta noite ides precisar preparación. Primeiro punto, poñer uns zapatos de baile ou un calzado que vos permita bailar. Segundo, apartar todas as sillas da cociña ou os sofás do salón e facer unha pista de baile. E terceiro, buscar parella. O mellor é que saiba bailar pezas galegas, pero tamén que saiba botar un vals, un pasodobre, e xa se sabe un tango, eso xa é unha fortuna. Porque os bailaríns sempre foron homes moi afortunados, sobre todo na época dos salóns de baile. Nos anos 30, 40 e 50 habíos por toda Galicia e competían as salas unhas cas outras para levar as mellores orquestras e para enchelas de xente os domingos pola tarde. Hoxe, eso xa non se estila, e as discotecas evidentemente non son o mesmo. Pero como os de Alalá somos moi teimudos e queremos velo todo, pedimos axuda aos veciños de Foz para que nos armasen un baile como os que se facían daquela. E aquí estamos, imos estar con Suso, que foi un dos últimos donos da Sala Bahía, que na que imos estar hoxe. Imos estar con Arcadio, que tocou nin máis nin menos que nos Españoles, e xuntounos para esta noite a un grupo de bellos músicos que nos van a amenizar a noite. Por se isto fose pouco, tamén vai estar o grupo Marful, un grupo de músicos novos e de gran talento que ademais lle dedicou a este tema, as músicas das salas de baile, un dos seus discos. Así que temos de todo. Imos bailar ata o baile do farolillo. Queredes saber o que é? Pois quedade, e xa sabedes, apartade todo, que hoxe bailamos. Pois sí, viñemos botar un baile a Foz, pero poderíamos estar en calquera parte de Galicia, porque houve un tempo no que non había vila que non tivera polo menos un salón de baile. Falamos dos anos 50 ou 40 ou 30, anos nos que a vida se vivía en branco e negro. Dun tempo no que a fin de semana duraba só a tarde do domingo, no que se coidaba moito aos músicos porque sen eles non había festa. E iso sería imperdoable, porque ainda que había escaseza de todo, o que sobraba era ilusión, e vestirse para ir ao baile era case como a prepararse para entrar no paraíso. Os acordeonistas que había daquela éramos os intérpretes de toda a zona. Íbamos a hacer un baile de salón, se iba, claro, en bicicleta, porque era o artículo máis apropiado, que non había outro, non? Oi, tiño pasado moito frío. Bailábase tamén o tirolino, daquela. Eu tiño bailado 40 veces o tirolino. Era moi frecuente encontrarse aquí con pandillas que virían, digo eu, non só atraído polo encanto do Bahía, senón acaso, sobre todo, polo encanto das mozas facegas. Na Sala Paraíso e a ritmo de mambo, un case é capaz de viaxar no tempo. Nós neste programa facémolo habitualmente, pero faltábanos pararnos aquí, no momento no que os acordeóns, os saxos, os clarinetes e as músicas chegadas de lonxe foron collendo espacio e case apagaron o son das gaitas. Queríamos ver como foi ese proceso que tamén forma parte da nosa historia musical, porque quizáis así entendamos mellor que a música tradicional daquela tiña por diante unha enorme batalla de reconquista. Foille ben, e décadas despois, os galegos volvemos bailar jotas, muiñeiras, pero tamén gozamos cun pasodoble, cun vals ou cun mambo, e sen complexos. A verdade é que é un gusto ver este ambientazo, pois aínda era mellor cando todos eles, músicos e bailaríns, eran novos. Daquela, cando remataban as romerías do verán e ata que volvía o bo tempo, tiñan que buscar un sitio onde xuntarse ao abrigo. E o lugar que cumpría esa importantísima función social era o salón. Cantas cousas viviron ali, pero claro, todo pasa de moda, e isto tamén. Nos anos 70, os salóns foron quedando baleiros e pecharon. Este é o Salón Bahía, que foi durante décadas pois un centro lúdico e de relación das xentes de boa parte da Mariña Lucense. Non? Os salóns daquela era difícil que se non ibas ao baile tal, pois que ligaras cunha rapaza.
E claro, aí naceron a grande maioría das parellas, dos matrimonios. Foz, entón, era un pobo máis pequeno, no que todos nos coñecíamos, todos éramos amigos. A vida era moito máis sencilla tamén. As aspiracións das persoas eran moito máis modestas, acaso porque non había marxen para moito máis. Pero era así, non? A verdad que un entra neste sitio e como, non sei, hai unha atmósfera distinta, non? Acaso perdure o espírito do que foi isto, non? E que de alguma forma ande por aquí, por entre as paredes. Como recordas ti este sitio cando ti eras pequeno? Porque ti eras o fillo do dono, non? Sí. Bueno, eu isto recordo que facelo. Eu era un neno de 8 ou 9 anos, non? E aquí me criei, neste salón, ao lado estaba o hotel, e a pista de baile, o aire libre, que tamén era aquí contigua, non? E aquí transcurreu realmente a miña infancia e a miña adolescencia. Polo tanto, conozco bastante ben. Había moitos olores, sabores e secretos, supoño. Había moito todo, a pesar de que eran tempos pobres, hai que dicilo, porque estamos falando dos anos 40, sin embargo, o que había era un talante na xente, curiosamente de alegría, de solidaridade, había un gran sentido da vida comunitaria, do apoio mutuo entre as persoas, acaso tamén producido pola necesidade. Houbo algúns salóns que xa funcionaban antes da guerra, pero a maioría abriron na posguerra. Eran tempos moi difíciles. A roupa estreábase só na festa do patrón, os quilómetros facíanse a pé e non había nin para pan nin para estampas, pero iso sí, todo se levaba con máis alegría. Pero o mundo parece que virou do revés. Agora hai de todo e ata os lugares parecen distintos. Só a música ten o don de pasar por riba do tempo. E así moitos sons daquela cantados e tarareados por varias xeracións chegaron ata os músicos novos, como os Marful. Uxía Pedreira é de Foz, e cando era unha nena xogaba entre as vellas táboas dun dos moitos salóns que hai nesta zona. Anos despois, Uxía, Marcos Teira, Pedro e Pablo Pascual, fascinados pola beleza agora murcha dos salóns, fixeron un disco maravilloso inspirado nas melodías que enchían de encanto estes espacios. Collemos algunhas das pezas que tocaban estas orquestinas, non? E, bueno, e levámolas ao noso xeito, a nosa forma de pensar agora mesmo, non? E novas letras, con distintos autores tamén, non? Son músicas que moitas delas se poden bailar, porque son ritmos bailables, twist, a habanera, o tango, o pasodoble, pero digamos que con o noso pensamento, non? Actual. E a sensación de facer esas mesmas pezas diante da xente que temos hoxe aquí, que é Uxía? Pois eu creo que eles... Varía ou non? Non sei. Sí. Sí, varía moitísimo. A min personalmente me parece, penso que é o público máis exixente co que podemos atopar, non? Porque son os público que ten as fontes de primeira man, de como podía ser este ambiente. Entonces, nos evidentemente vivimos no século XXI, usamos un lenguaxe musicalmente falando do século XXI. Entonces, poder chegar a esta xente que viviu de primeira man estas experiencias, poder romper certas barreiras socioculturais que exista, pois para nós supón un paso enorme, non? E cando ves que sucede, realmente moi gratificante. É concepción monoteísta pensar que existe unha solución é un conceito banal. O dividendo por baixo do divisor é unha historia perdida. A coherencia de grande pensador é un debate sen límite. Como facer a perfeita revolución é un debate sen límite. Como facelo perfeito é moito definitivo. Unha xanela tapiada na habitación é altamente agradável. Coñecer un valente que teña valor, de feito é habitual. Non dizer nada non na conversación é un debate sen límite. Como facer a perfeita revolución é un debate sen límite. Como facelo perfeito.
monoteísta. Pensar que existe unha só non son é un conceito banal. O dividendo por baixo, un divisor é unha historia perdida. A coherencia de grande pensador é un debate sen límite. Como facer a perfeita revolución é un debate sen límite. Como facelo perfeito. Como era o ambiente por dentro? Decíasme antes que olía iso a solidaridade, a alegría, pero como era? Visualmente como era? Por exemplo, entraban os nenos, non entraban? No, Ti que eras máis pequeno, que vías? Sí, sí. Bueno, eu o que pasa é que tiña o privilexio de ser da casa, entraba e salía, non? Eu xa che digo, eu non detectaba nada especial, senón moi boa convivencia, moi boa relación. Como era a distribución? Por exemplo, os músicos ao lado, os bailarins, as máis arriba, supoño, as avoas? Sí, había aquela ainda de vixiar un pouco a ver o que fai, non só a miña filla, senón as das demais tamén, non? Sobre todo as das demais. Ou acaso máis as das demais. E había un pouco a costume esa de sentarse nos palcos, a xente xa de certa edad, tal, sobre todo mulleres, pois pasar a tarde cuchicheando entre elas e vendo máis ou menos hasta onde podían. E o proceso de quitar a bailar unha moza, estaban mesturados os homes a un lado, como era o tema? Sí, bueno, aí había varias formas. Había moitas amigas viñan xuntas en grupo, no? E incluso salían elas a bailar entre elas, e iban despois dous rapaces a que cederan a parella, neste caso, as mulleres, no? Que foran a bailar cos homes. Isto o permite, Sí. Bueno, pero é que eso non era o ceda a parella, non? A ceda a parella era con home tamén. Era máis duro, porque é que eu, por exemplo, me estaba bailando con unha rapaza e viña outra sacarme a bailar. E dicía, permites ou cedes? E claro, era unha faena, porque tú estabas bailando. Claro, se non decidías ou se tal, o mellor había pique. E claro, se decidías, facías unha faena, porque tú estabas moi a gusto bailando con aquela rapaza. E o mellor que traballiño que che costara. Exactamente. Este salón abreuse aí polo ano 40, ou así, ao terminarse a guerra, porque aunque había a guerra, o salón seguiuse facendo. E eu estaba ali na porta cobrando. Moitos anos estuve ali cobrando na porta. Sí. Cobrábamos daquela unha peseta. Xa agora, por último, cobrábamos unha peseta. E de día que había orquesta, cobrábamos a 5. E onde se xuntaban os novios era no baile. Era no baile. Mesmo cando pola Semana Santa non había baile en 7 semanas. Entonces, pois, todos viñamos para aquí. No cear, onde se viña era para aquí. Non se tocaba, ni se cantaba, pero todo o mundo estaba unha parexa ali, outra parexa ali, todos así. Despois, día de carnaval, días das festas e así, pois había ás 4 da tarde, xa se abría o baile. Ás 4 da tarde abrías o baile. Viñen para aquí, para lá, e ás 10, neses días así, cerrábase para ir cenar. Ibas a cenar, e despois hasta as 12 da noite, algunhas veces hasta unha, pero mellor chegaba a Guardia Civil e xa había que cerrar. Teresa tiña 10 anos cando seus pais abriron o salón e lembra con nostalgia aquelas elegantes orquestras que traían os domingos e os días de feira, as comparsas dos días de entroido, e recorda con admiración o xeito e o estilo das parellas que tan ben bailaban o tango, sons, cores e un montón de detalles que nunca esqueceu. Ai, moitos, e además eu daquela ainda era unha nena, unha rapaziña de 15 a 16 anos, era todo bueno, bailábamos día e noite, me dixo filla, dá pena velo, pero son as cousas así, non sei iso, pero este local foi moito. O auxe dos salóns significou inevitablemente o declive doutra época na que os baiteiros eran os músicos máis aclamados. Os acordeonistas, saxofonistas ou trompetistas comezaron a gañar terreo. Apareceron músicos magníficos. Algúns copiaban aqueles ritmos novos que chegaban a través da radio, pero outros moitos xa aprenderan a tocar por partitura as pezas que lles mandaban desde as casas de música. Os músicos estaban de moda e sacaban uns cartos, aínda que non deixaban os seus oficios de mariñeiros ou de zoqueiros, pero iso sí, cada domingo cargaban os instrumentos nas bicicletas ou no carro, aínda que fose unha batería completa. Eran os novos reis da festa. Como era o ambiente deses bailes? Contamo, eu nunca estuve ali, como eran? O ambiente era
Era moi bonito, o ambiente das chavalas que bailaban en parejas elas, ibas a buscar a chica para bailar. E a madre mirando ali no banco ao lado. Cuidadito, Cuidado ali. Pero tiña o seu canto, era precioso, me facía enseñar así unha chica e tal. Ti estabas tocando, eu estou te vendo, estabas tocando. Estaba así tocando. E ti días, a ver, ali hai unha moza ben guapa. Si, xa había cando entraba polo baile. Ti xa vías, antes de subir ao palco xa vías, vale. E como facía un para que esa moza esperara ao final? Como se... Dios, que me dera daqueles tempos. Eu penso que era no descanso cando se falaba con elas, non? Sí, pero polo meu do baile... Un descanso. Cantas veces lle facías así, tal... Pero bueno, ibas arreglando, Os salóns transformaban cada domingo a vida nas vilas e nas aldeas. Entrar aquí era como poñer un pé noutra realidade. A música facíos viaxar ata lugares lonxanos. E xa se actuaban orquestras de renome como a Orquestra Amor, ou los Españoles, ou los Satélites, ou los Trovadores. Entón xa case tocaban o ceo a ritmo de pasodobre. Pero se non había cartos para contratar orquestra non pasaba nada. Chamaban a un acordeonista e o baile armabas igual. De feito, poderíase dicir que os acordeonistas foron os primeiros sucesores dos gaiteiros no trono da festa. Daqueles músicos que actuaban nos salóns, algúns aínda seguen tocando ou dan clase ou dedícanse a amañar instrumentos, e hai casos como o de Manuel que o fai todo a vez. Manuel é un dos máis veteranos afinadores de acordeóns que quedan en Galicia, un home capaz de atopar a diferencia entre o son desgarrador dun tango e o son alegre dun vals francés só con mirar no interior, no corazón dun acordeón. O que produce sonidos é unha vibración das palletas estas, non? Hai, por exemplo, a afinación dos sonidos de bandoneón, que se prestan moito para tango, e logo hai de sonidos musetes, que hai unha pequeniña desafinación entre palletas para que salga, para producir ese sonido un pouco sobresaliente, un pouco molesto, se ben se quere. Precisamente, a época boa que tuvo o sonido musete dos valses franceses foi naquela época dos salóns de baile. Porque parece que sona máis. E iso aproveitábase porque, claro, antes non había amplificacións. O acordeón fai moito traballo, porque enche moito o que sea, porque fai ritmo. Non é igual que un instrumento de vento que tes que tocar unha nota diante de outra, non podes tocar dúas, non. Aquí poderás tocar as que queiras, 5 ou 6, as que che dea, as que poidas. Non tens máis dedos e non tocabas máis. E iso é o motivo que ten. E depois, como son dúas maus independientes, unha toca o canto e outra fai contrapunto ou fai acompañamiento. Eu iba a facer un baile de salón
e traía 100 pesetas para casa. Que un albañil lle facían falta 8 días. Bueno, que bailabades aquí? Contame. Bueno, aquí bailábase todo. Eu que si lembro é que eu son da época da aparición do rock and roll, por exemplo. O twist, todo eso, bueno, esa era a época da miña xuventude, non? Como foi recibido? Como foi recibido o rock and roll e o twist aquí en Foz? Moi ben, pero, bueno, a xente maior, pois, cos reparos que pone sempre as... Que dicían? As novedades, bueno, porque estabades tolos, como bailades, parece estar, pero inicialmente, pois, bailábase todos, os pasos dobles, os tangos, o tango era unha proba dos vos bailarís, non? Si, vas a dicir eu, porque bailar un tango é difícil. Claro, oye, fulano vais como baila os tangos, fulano, eso era unha categoría, non? Alguns dos céus cruzan a raia, nunca jamais van a voltar, queren borrar eses anos, nen con sangue e amor os borrarán. O que hoxe dá a mão, mañá disparará, buscando un corazón envoltos na traición, no monte onde xogou, vive fuxido, mentras escreve o diario que eu leio. A morte está presente no teu libro, abre as feridas de anos atrás. Abre na medra dende o sul o nordesta historia do fresco. Manuel. Que si é certo que se desplazaban máis os homes, non? Por Sí. iso había tantos salóns de baile, Sí. sitios tan cercanos. Sí, efectivamente. Aquí, por exemplo, no Concello de Foz eu lembro algunha parroquia pequena, mellor con 400 ou 500 habitantes, 3 salóns de baile a un tempo. Eso, eu penso que a explicación era esa, que, claro, en cada burgo de cada parroquia había moita xuventude nas parroquias, nas aldeas, pois o mellor había 10 ou 12 rapazas. E, bueno, había o espabilao de turno que lles puñía un baile. Claro. Entonces, o que te dis, as mulleres non salían prácticamente. Desplazábanse pouco. Pouco, prácticamente nada. Eran os homes os que acudían a eses lugares a pé ou en bicicleta, que xa era un lujo. Tanto que algún deixaba as presillas postas. Entraba no baile cas presillas. Sí, as presillas para que viran que tiña bicicleta, non? Sí. Claro. Ter unha bicicleta era unha fortuna, pero a pedal ou a pé, o caso era chegar o máis guapo posible ao salón elixido. Habíos en todas as parroquias, e algúns, como de Rúa, tiveron unha longa historia. Chegou a convivir cas grandes salas de festa. Estas salas e as discotecas acabaron cos salóns, igual que estes acabaron cas fiadas. Este salón foi salón de baile antes da Guerra de España. Durante a Guerra de España foi o escuela da aldea, que non había outro sitio onde fazer escuela daquela. Tempo andando, pois meus padres, vivindo o meu abuelo, que era o dueño del, pois fixeron outra vez a forma de facer baile. E de partir de aí fixose baile bastantes anos. Despois foi cando a min me mandaron a aprender a tocar, para que tocara aquí. E despois eu tocaba todos os domingos aquí, solo. Despois xa as cousas empezaban a modernizarse, trouxen un batería, un chaval comigo, e si foi indo hasta que tuvemos que deixalo, porque subían nosos impuestos, baixaban as entradas, que a xente íbase para Burela e para outros sitios,
juventud había menos, entonces ao final houve que cerrar, e así está. Bueno, e que facemos cos salóns que están por aí perdidos? Desde que comezamos o disco, aparte de proxectar a nosa música, tamén reivindicábamos un pouco e poñíamos como altavoz a atención para que a xente tuvera en consideración esta arquitectura civil, non? Estes sitios, eu penso que viviron momentos, en moitos casos, tremendamente emocionantes, non? Pois os primeiros bicos, os primeiros namoramentos. Entonces eu creo que, claro, esas improntas, sobre todo cando son as primeiras veces, que son moi fortes, tiveron que deixar de alguna maneira algunha huella aquí, non? En moitos dos casos son espacios arquitectónicamente moi considerables. Entonces a verdad que e moitos deles están en un estado realmente lamentable. Entonces hai moitos deles con unha esencia modernista que os faría recuperalos, serían espacios, eu que sei, para darlles calquera uso. Xa non digo o uso primordial, non, que tiveron, pero son espacios moi elegantes, moi finos, e ben aceitadiños, darían un xogo terrible, non? Eu creo que con unha boa programación cultural e unha boa programación de xestión, pois alguén galego terá que abrir un salón de baile. Nos deixámoslo caer por ser algún interesado en abrir por aí un salón de baile. A ver se por fin a xente nova aprendemos a bailar tamén un poquinho, que boa falta nos fai. Os mozos de Marful recoñecen a súa nostalgia polos salóns de baile e por un mundo que se pechou canda eles. Un mundo de festas divertidas, onde os mozos e as mozas disfrutaban bailando a llenca, a raspita ou a conga. Aquí no Salón Bahía, un dos momentos máis agardados era este, o baile do farolillo. Non digades que non é maravilloso. Apagábanse as luces, prendíanse as velas dentro dos farois venecianos de papel e comezaba a soar este vals, o vals das velas. As parellas facíanse confidencias e bailaban, pero só ata que se lles apagaba o farol. A última parella que conseguise mantelo prendido gañaba o gran premio, unha botella de champán pro mozo e unhas medias de cristal de auténtico extraperlo para a moza. Era puro romanticismo. Moitos dos que agora bailan aínda recordan as sensacións dos bailes de antes, o pudor que producía a proximidade, a paixón das palabras contadas ao oído, a vergonza dun bico roubado, pero tamén recordan a pillería dos que facían trampas para que a vela durase máis, a decepción de cando se pagaba o farol, ou a alegría que supoñía ser o vencedor. Por certo, quen gañaría esta noite? Forma era, se emulaban aquelas cortes de Viena e tal, nos tempos de finais do século XIX ou principios de XX, era moi bonito, é moi bonito. Cantas cosas nos perdemos as novas xeracións, eh? Sí, no, claro, sempre. Oxe, hai outras cousas, oxe. Pero, claro, aqueles eran tempos nese sentido, digo que eran moi románticos. É verdade, o sea, tú imagínate quen se lle ocurre hoxe coller dos violines e ir tocarlle unha serenata. Oxe, seguramente resultara ridículo, daquela era
unha gran belleza. Eu creo que eso non é ridículo nunca. Salían as xentes... Eu creo que eso non é ridículo nunca. As xentes da nunca. Casa dos Herradores salían ás ventanas a escoitar, porque, claro, estás dormindo, escoitas dous violines e un acordeón e tal, ben tocados, claro, é unha maravilla, sona no silencio da noite, é unha maravilla. Eso é como para que é rendidiña, claro, eso non hai nada que facer. A música era a que imperaba. A xente era moi romántica. Eu me acordo nos últimos tempos que andaba nesas épocas, tiría eu 17 anos ou por aí, íbamos e viñamos aló a 1 ou 2 da mañá, e que pasaba? Que ao mellor viñamos entre 2 ou 3, un levaba as 2 bicicletas e eu, bueno, Manolo, veña, vamos a tocar algo, e viñamos tocando de noite. E naide se molestaba, ao contrario, salían e nos acompañaban. Lamento, personalmente, que nesta evolución impresionante que se deu na sociedade, naturalmente, positiva en xeral, pero que tamén se perderan certos valores humanos que tamén se refletían no ambiente dos salós de baile, se refletían porque a xente os vivía. María ninguén é un don que moito home non ten, mas está visto cuando xente que chama María, María non ven. María ninguén é María e é María meu ben. Eu non sou xoante nada, María que miña María ninguén. Marías tan frías, cheas de manías, Marías vacías, pero nome que ten. Ai, Maruxa, Maruxiña, ensina yo teu home a cociñar, que non ten xeito ningún, e depois tes que apagar a luz. María ninguén é un don que moito home non ten, mas está visto cuando xente que chama María, María non ven. María ninguén é María e é María meu ben. Eu non sou xoante nada, María que miña María ninguén. Laia, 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 María ninguén. A verdade é que é un gusto ver este ambientazo, pois aínda era mellor cando todos eles, músicos e bailaríns, eran novos. Daquela, cando remataban as romerías do verán e ata que volvía o bo tempo, tiñan que buscar un sitio onde xuntarse ao abrigo. E o lugar que cumpría esa importantísima función social era o salón. Cantas cousas viviron ali, pero claro, todo pasa de moda, e isto tamén. Nos anos 70, os salóns foron quedando baleiros e pecharon. Este é o Salón Bahía, que foi durante décadas pois un centro
lúdico e de relación das xentes de boa parte da Mariña Lucense. Os salóns daquela era difícil que se non ibas ao baile tal, pois que ligaras cunha rapaza. E claro, aí naceron a grande maioría das parellas, dos matrimonios. Foz, entón, era un pobo máis pequeno, no que todos nos coñecíamos, todos éramos amigos. A vida era moito máis sencilla tamén. As aspiracións... Ola a todos, para disfrutar con intensidade do alalá desta noite e desprecisar preparación. Primeiro punto, poñer uns zapatos de baile ou un calzado que vos permita bailar. Segundo, apartar todas as sillas da cociña ou os sofás do salón e facer unha pista de baile. E terceiro, buscar parella. O mellor é que saiba bailar pezas galegas, pero tamén que saiba botar un vals, un pasodobre, e xa se sabe un tango, eso xa é unha fortuna. Porque os bailaríns sempre foron homes moi afortunados, sobre todo na época dos salóns de baile. Nos anos 30, 40 e 50 habíos por toda Galicia e competían as salas unhas cas outras para levar as mellores orquestras e para enchelas de xente os domingos pola tarde. Hoxe, eso xa non se estila, e as discotecas evidentemente non son o mesmo. Pero como os de Alalá somos moi teimudos e queremos velo todo, pedimos axuda aos veciños de Foz para que nos armasen un baile como os que se facían daquela. E aquí estamos, imos estar con Suso, que foi un dos últimos donos da Sala Bahía, que na que imos estar hoxe. Imos estar con Arcadio, que tocou nin máis nin menos que nos Españoles, e xuntounos para esta noite a un grupo de bellos músicos. Non só atraído polo encanto do Bahía, senón acaso, sobre todo, polo encanto das mozas focegas. Na Sala Paraíso e a ritmo de mambo, un case é capaz de viaxar no tempo. Nós neste programa facémolo habitualmente, pero faltábanos pararnos aquí, no momento no que os acordeóns, os saxos, os clarinetes e as músicas chegadas de lonxe foron collendo espacio e case apagaron o son das gaitas. Queríamos ver como foi ese proceso que tamén forma parte da nosa historia musical, porque quizáis así entendamos mellor que a música tradicional daquela tiña por diante unha enorme batalla de reconquista. Foille ben, e décadas despois, os galegos volvemos bailar jotas, muiñeiras, pero tamén gozamos cun pasodoble, cun vals ou cun mambo, e sen complexos. As persoas eran moito máis modestas, acaso porque non había marxen para moito máis, pero era así, non? A verdad que un entra neste sitio é como, non sei, hai unha atmósfera distinta, non? Acaso perdure o espírito do que foi isto, non? E que de alguma forma ande por aquí, por entre as paredes. Como recordas ti este sitio cando ti eras pequeno? Porque ti eras o fillo do dono, non? Sí. Bueno, eu isto recordo que facelo. Eu era un neno de 8 ou 9 anos, non? E aquí me criei, neste salón, ao lado estaba o hotel, e a pista de baile, ao aire libre, que tamén era aquí contigua, non? E aquí transcurreu realmente a miña infancia e a miña adolescencia. Por lo tanto, conozco bastante ben. Había moitos olores, sabores e secretos, supoño. Había moito todo, a pesar de que eran tempos pobres, hai que dicilo, porque estamos falando dos anos 40, sin embargo, o que había era un talante na xente, curiosamente de alegría, de solidaridade, había un gran sentido da vida comunitaria, do apoio mutuo entre as persoas, acaso tamén producido pola necesidade. Houbo algúns que nos van a amenizar a noite. Por se isto fose pouco, tamén vai estar o grupo Marful, un grupo de músicos novos e de gran talento que ademais lle dedicou a este tema, as músicas das salas de baile, un dos seus discos. Así que temos de todo. Imos bailar ata o baile do farolillo. Queredes saber o que é? Pois quedade, e xa sabedes, apartade todo, que hoxe bailamos. Pois sí, viñemos botar un baile a Foz,
Pero poderíamos estar en calquera parte de Galicia, porque houve un tempo no que non había vila que non tivera polo menos un salón de baile. Falamos dos anos 50 ou 40 ou 30, anos nos que a vida se vivía en branco e negro. Dun tempo no que a fin de semana duraba só a tarde do domingo, no que se coidaba moito os músicos porque sen eles non había festa. E iso sería imperdoable, porque ainda que había escaseza de todo, o que sobraba era ilusión, e vestirse para ir ao baile era case como prepararse para entrar no paraíso. Os acordeonistas que había daquela éramos os intérpretes de toda a zona. Íbamos a hacer un baile de salón, se iba, claro, en bicicleta, porque era o artículo máis apropiado, que non había outro, non. Hoy teño pasado moito frío. Bailábase tamén o tiroliro, daquela. Eu teño bailado 40 veces o tiroliro. Era moi frecuente encontrarse aquí con pandillas que virían, digo eu,